Dentro de nada xa estamos no Nadal. Xa empezamos a ver todo cheo de luces, panxoliñas e todo decorado. Pero ata non hai moito, en Galicia isto era bastante diferente. Conocíades estas tradicións do Nadal? Pois esta maravilla que están a ver e a escoitar, Adri, que estamos aquí xa metidos en ambiente, é obra do tiktokeiro galego Miguel Lesta, que é un rapaz de Brión, que é estudiante de educación infantil, é membro da mítica agrupación Cantigas Agarimos. A través de TikTok mestura as súas dúas grandes paixóns, que son a divulgación e a tradición. É así ou non é así, Miguel, que estamos con el esta tarde? Boas tardes. Hola, boas, que tal? Como estás, Miguel? Cúmprese hoxe unha semana da publicación dese vídeo con tradicións do Nadal e xa vai por riba das 20.000 visualizacións. Sí, a verdad, me gustou a xente. Que moita xente desconocía a mitad das cousas que conto nos vídeos e así. Sí, dixéronche moitas persoas en TikTok, supoño, ou noutras redes que teñas, non coñecía isto, gustoume moito, tiveches moita aceptación? Sí, incluso algunhas persoas comentaron comentarios outras tradicións ou algunhas variantes das que subín que, pues, está moi guai, é verdade? Mira, está ben, para aprender tamén ti, non? Sí, claro. Al final fago isto para tanto o que a mí me enseñan transmitilo como se pode aprender algo máis, pues, maravilloso. Miguel, e como chegas ti a estas tradicións? Como te enteras? Como as recopilas? Pois, somos tres compañeiros, unha rapaza un compañeiro máis eu, que andamos por Galicia adiante, preguntando nas aldeas a xente maior, pois por músicas, bailes, tradicións, todas estas cousas que se foron perdendo coa modernización da vida, nos recopilámolas e intentamos pois difundilas a quen que interese. Nós que te agradecemos porque gozamos como ananos. Home, Alégromo. Miguel, incluso convenciches a teus pais para instaurar na vosa casa a tradición da cachopa. Contanos un pouco o que é a cachopa. Pois mira, a cachopa é un... Non é cachopo? Sí, o cachopo, depende do sitio, chamalle dunha zona ou dun xeito ou do outro. É o cacho de abaixo do árbol. Sí, pero que non é o cachopo de Xantar. Non é o que se come, eu creo que tamén está moi pendente do tema, pero non é o que se come. Este simplemente do dente vai mal. Pois mételo na lareira e deixalo arder durante o Nadal. E os restos que quedan, din que se os jardas e os botas a arder os días de tormenta, espanta os trebóns e así. E xa comprobache se funciona, Miguel? Pois non, vou poñer en práctica esta Navidad. Moi ben, eu non quero perder a oportunidade de saber como reacciona a xente maior cando aparecedes por ali por aldea e preguntades por estas tradicións, polo que facían antes. Primeiro pensan que somos da comisión e que vimos pedir cartas. Que queredes galiña, claro, que queredes galiña. E unha vez que explicamos a que vimos, pois a verdad moi ben, a xente encántalle que as coiten e trátannos de maravilla. Temos abuelas postizas e abuelos postizos e amigos por todo Galicia. Pois moi ben. E volvendo ao vídeo de Nadal, Miguel, hai un baile que nos encantou e que todos deberíamos aprender, que é o dos ranchos de reis. Fálanos un pouco dese baile. Pois os ranchos de reis son agrupacións que, sobre todo no sur de Pontevedra, están moi famosos de Río Frío, que fan genial, que van polas aldeas pois, facendo diferentes danzas, unhas con paus, outras con arcos así super decorados, con cintas, e son exclusivas da época de reis. Miguel, pois nós estamos encantados de escoitarte e agardamos aquí no plató si ti te animas un día a vir a contarnos máis tradicións e a mosarnos bailes como este que fan os ranchos. Sí, claro. A facelos nós, os ranchos de reis, claro que sí. Pois sí, encantado, claro que sí. Si vos apetece. Gracias por atendernos e vémonos pronto. Grazas, Miguel. Gracias.